Galicia defendeu sempre que a conferencia de presidentes se empregase con máis frecuencia. É precisamente porque, na nosa opinión, e como se ten demostrado, pode ser un órgano áxil para abordar asuntos que requieren o consenso do goberno central e o consenso dos gobernos autonómicos. Ninguna política unilateral, moito menos se é de media luz e en reservados, tampouco ninguna política unilateral, sexa ou non sexa a media luz e en reservados, debe sustituir os foros comuns para abordar as prioridades que son de todos. Por iso, señorías, a conferencia de momento foi un acerto. Por iso seguiremos acertando se seguimos camiñando da unidade que saiu dela. E por iso, os que non quixeron acudir a ela, terán que explicar por que se autoexcluen da posibilidade de enriquecer os acordos importantes para a vida dos cidadáns que representan.